Boas tardes a todos. Estamos hoxe co convidado especial, José Manuel Beiras, que é para mí unha honra estar aquí. Moitas gracias. Bueno, é que eu criei-me vendo, porque eu quería ver o Xabarín Club, pero puñen o Parlamento de Galicia. Eu non deixaba de velo. De alguma forma fuxe convertendo en icona para mí, bueno, seguro, para moitos da miña xeración. Eu a primeira pregunta que lle quería facer, ahora que acaba de publicar o libro de Retratos en Cite, nese libro aparece moi significativamente Otero Pedral, eu creo que dunha maneira incluso transversal. Que cree vostede que diría Otero Pedral se erguese a cabeza de como está o mundo actual? Botaría pestes. Porque Otero era unha persona dunha personalidade absolutamente increíble, porque era un... Otero era un home do Renacemento, non? Tiña unha cultura absolutamente renacentista, como todos os da xeración, non? Que eran unha xeración que realmente aquí no Fisterre de Europa tiña as fiestas abertas a todo o que pasaba no mundo e fundamentalmente en Europa. Tiña unha cultura extraordinaria, ainda que cada quen tuve esa súa especialización, Otero, sobre todo a xeografía, ainda que ele non é coñecido como xeógrafo, pero é fundamental, porque, por exemplo, a teoría das formas da xeografía galega, non? Está montada por Otero Pedral. Otero Pedral é o primeiro que di que normalmente na xeografía as formas no hemisferio norte van de norte a sur, non? E aquí van del este a oeste, non? Dende as montañas todas, da transición cara ao Bierzo, de ca costa, non? E logo a teoría da paisaxe, da humanización da paisaxe. Pero era un polígrafo, como se di, pero logo ademais era un home que era profundamente republicano e profundamente demócrata. E polo tanto, o seu nacionalismo, porque ele era nacionalista, hai que ter en conta que a xente da xeración nos é a xeración que arranca das Irmandades, e as Irmandades é a primeira expresión do nacionalismo galego explícita, non? Porque antes entón, só era o regionalismo, ainda que eran nacionalistas, é dicir, eu sempre digo que é o proto-nacionalismo, non? Bourguier era nacionalista, ainda que o partido fose regionalista, dende Faraldo, evidentemente, e ademais é moi curioso, porque o galeguismo e, por tanto, o nacionalismo galego, a Revolución do 46, dende a Revolución do 46, que cando nace realmente o chamado provincialismo polas provincias do Imperio Romano, ¿no? Porque as provincias galegas do Imperio Romano, no sentido das provincias do Estado Español, pois eran republicanos. Eso foi sempre así. E, bueno, era republicano, absolutamente demócrata, e non era de dereitas. Ferrín sempre o dixo. Bueno, temos falado de Ferrín de Marona. Otero nunca foi de dereitas. Otero era conservador no sentido propio da palabra, non? E tiña, daba unha enorme importancia ao que era a raiceiras da identidade de Galicia, por tanto que o proceso histórico, por tanto que a tradición no sentido en que falaban as xentes do rexurdimento, etc., que non é nada que ver con o tradicionalismo, non? É que están alineados, que cando se fala, por exemplo, na evolución da arte, as vanguardas, sempre se di, non hai vanguarda sin tradición, a vanguarda reformula o que vende atrás. E, polo tanto, un home que tivo unha atitude absolutamente leal cos compañeros, co partido, co ideario, cando se produce a traxedia de Átila en Galicia, non? Que mantivo o tipo absolutamente, pois sempre, nunca renunciou a nada. E, de feito, o libro dos amigos, Ferrín sempre di tamén, isto, un home de dereitas nunca escribiría en plenos anos 40 do fascismo puro e duro, do franquismo nacional, catolicismo e tal, nunca escribiría con ese onde están a parte dos amigos que aparecen ali referidos en pequenos retratos xente asasinada polo fascismo dende Casal ou Óbeda hasta Arturo Noguerol os que foron víctimas da barbarie amigos dele.
Entón, hoxe, Otero, por unha banda, pola situación en que acabou, o que foi creado o remate do franquismo como autonomía política, pois a vista de todo o que aconteceu, é da dexeneración, non? Do regime de autonomía, estaría absolutamente escandalizado. Hoxe, Otero estaría combatendo este régimen co seu ideario, que era un ideario moderado en ese sentido, pero radicalmente democrático, republicano e nacionalista. Eso é o que podo dicir do termo. Digamos que pode ser que se pasou da, citando outro libro seu, da Galicia do atraso a Galicia espoliada. Si, sí, por supuesto. En rigor, en rigor, Galicia é unha nación e un pobo espoliados dende ben atrás. O espolio está. Vamos a ver, o espolio comeza cando coa derrota dos irmandiños primeiro frente aos magnates galegos, non? E a seguida derrota da nobreza, da clase dominante galega autóctona, da nobreza autóctona na Guerra Civil de Castela, non? Cando apostaron pola alternativa de Afonso V de Portugal e a Juana, non? A Juana mal chamada Beltraneja, porque eso foi os fake news inventounos Isabel. Cando a difamación, non? Decir que Enrique IV era impotente, que Juana era filla dun tal don Beltrán, eso foi para deslegitimala, non? Non sei a que estamos vendo de agora, pero xa. E bueno, esas dúas derrotas da revolución tardo-medieval, primeiro dos serbos, no feudo dos Andrade, non? Que a Fuspenya, e despois da gran alianza de clases dos serbos coa burguesía das cidades e coa fidalía no Berza Baixa, que eran os que dirixían militarmente, porque era o que podían facer, como Rozós ou Osorio, pois despois de eso, e empezar realmente cando se decapita a doma e castración de Galicia, e empezou o espolio de que todas as rendas, tanto das rendas señoriais como das rendas monacais dos mosteiros, pois empezaron a ser drenadas cada fora, non? Entón, iso é un espolio. Pero claro, nesa fase, o que importa é definir que Galicia convertese nunha colonia interna do Estado español, non? Eso sigue con variantes hasta agora, pero cando parece que políticamente deixa de ser considerada ou poder considerarse como unha colonia, que o atraso no sentido propio da palabra xa non se pode decir, porque atraso refírese ás forzas productivas, de acordo? Non se refire ao conxunto da formación social, non? Bueno, pois polo tanto as leccións técnicas de producción que se chaman, non? A maneira en que se traballa a terra e todas estas cousas, pois hasta finais dos anos 60, como dos 70, eso empeza a ser sustituído pola mecanización, todo o que quere. Entón, atrás hoxe non se pode dicir que exista, pero en cambio tampouco é colonia porque xa ten autogoverno, non? Pero a vista de que evoluiu eso, o espolio é o que realmente aflora como tal, e recrudécese. E realmente o que dixen nos últimos anos é que isto, o síndrome colonial en Galicia recrudeceuse e transformouse nun espolio sistemático. Un espolio de todo, un espolio energético, un espolio de recursos, un espolio do tecido industrial, espolio do excedente agrario, exterminio do campesiñado, e ecocidio e endocidio. Bueno, todo isto, por tanto, non? O sea que agora, o que se pone máis de manifesto é que baixo a cobertura dunha apariencia de fórmula política de autogoverno, que xa non é, porque simplemente un aparato administrativo políticamente xa non ten nada que ver co país, pois non exerce, entre todas as cosas, porque se valeirou de contido, sobre todo no último decenio, e primordialmente cos últimos
gobernos do PP, dende despois do bipartito, pois vaciouse completamente de contido os artigos primordiais do Estatuto de Galicia, non? Ou desaparecen as realidades que se pode acargar ou se eliminar as realidades que se pode aplicar. Poñamos, por exemplo, pois no plan financiero, no estatuto decíase que na política de monetaria, crediticia, onde tiña o Parlamento de Xunta de Galicia, como dice, exclusiva, xa as formas cooperativas de crédito e tal, claro, cargamos as caixas de aforro, que era a mitad do aforro galego, pues entonces resulta que de que vale a que ese artigo ou que hubiese unha lei que regulase as caixas si xa non existen, non? E así sucesivamente. Por lo tanto, claro que sí, que agora o primordial é o espolio. E outra cousa. Eu decía, estes, en realidad, o que está facendo é que non lles abonda con matar o corpo de Galiza, do povo galego, da nación galega, senón matar de alma. Todo o que están intentando co idioma e con todo o demais, é simplemente destruir todo o que poda ser que dote de identidade e que sexa asumido pola ciudadanía. Se a ciudadanía non ten conciencia da súa identidade, entón, evidentemente, é unha cousa amorfa. E a poden levar onde queran. E iso é o que están a facer. Afortunadamente, que pasa? Que por abaixo sigue vivo. Por abaixo sigue vivo. É dicir, por abaixo, a xente do común sigue organizándose as loitas, por exemplo, no problema dos eólicos, as loitas do problema da sanidade, as loitas do problema, etc. Os montes viciñais, de todo isto que queiras, siguen organizándose, a loita contra os plans mineiros, non? Pero o que pasa é que, en cambio, por arriba, non. En canto a conciencia, pois claro, non ensino, xa sabemos como se manipula, a parte de desnutrir o ensino público, pero que, en cambio, pois, por exemplo, é sorprendente que nunha situación así o que a creación literaria en Galicia estea pasando por unha edade de ouro. Decía outro día Marilar Alexandre, non? Por o premio, con motivo do premio que lle deron As malas mulleres, non? Que é un libro preciosísimo, ainda non leín, pero por o que sei, teño que mercar agora. Sobre un tema como as cárceles de mulleres no século XIX, non? E a relación con Concepción Arenal. Entón hai unha, e logo a floración de grupos que fan actividades culturales respecto do idioma ou respecto da música, non? No teatro, ou seña que o país non está morto, pero está por abaixo, pero arriba hai unha especie de lousa, unha lousa, unha costra, non? Eu a veces facido símil das cubas electrolíticas na producción do aluminio, non? Que a alúmina nas cubas electrolíticas, bueno, pois a base de electrólisis, pois se vai formando aluminio metal, fundido, que vai, e enriba toda a costra, non? Pois este un pouco, o aluminio metal do país está por abaixo, pero a costra é gordísima e impide que se transpire, e sobre todo que haxa unha conexión dialécticamente positiva entre a vitalidade ou a vida que existe democrática, etc., a identitaria na base popular e o que son as instancias políticas onde está o poder propiamente dito, e logo o poder económico porque está descabezado. Galicia é un país acéfalo, hoxe un país acéfalo, porque, por exemplo, decapitaron todos os grupos empresariais importantes que había con domicilio e sede aquí, de acordo? Bueno, porque era Zara, bueno, sí, pero Zara é unha transnacional, mesmo. Pero todo que era o Grupo Fernández, o Grupo Barrié, o Grupo o Grupo Core, Mutec, todo isto, todo iso foi descabezado, verdad? Entón, resulta que o que é a estrutura económica do país e o que é a estrutura do poder económico, que é fundamental, nun país, nunha sociedade onde a organización económica é o capitalismo e a empresa capitalista, mas resulta decapitado. Está decapitado en canto ao curso lingüístico, pero resulta que a cabeza o que fai é todo o contrario, non? Ir contra o galego. E está decapitado políticamente porque
as institucións creadas para o autogoverno están ocupadas por aqueles que fan todo contra o autogoverno, utilizalo como un punto de apoio do que ven de correas de transmisión que veñen dos poderes a nivel de Estado, poderes a nivel de Unión Europea, ou ser os poderes do que o gran os centros do capitalismo central para cargarse realmente o país. E esta é a situación. E pode ser que antes, pois, unha loita social contaxiara e ora fan como pequenos guetos, por exemplo, estánse movendo dos eólicos, pero que non pase de aí, que se xa un grupo pequeno que faga... Porque eso é moi importante, sí, eso tamén é certo. Vamos ver... Dende mediados dos 60, do século pasado, realmente coallaron xa no país formas de organización tanto na sociedade civil como na sociedade política, da clandestinidade, tanto a nivel de organizacións da clase obreira, dos trabalhadores, como o campesiñado, e logo no plano cultural a toda a constelación de asociacións culturais e logo os partidos políticos propios, fundamentalmente ao PG e ao PSG nos anos 60, e todo eso isto pois foi creando unha alimentando un proceso de avance da conciencia de rebelión frente ao fascismo na cidadanía. E de feito nos anos 70 pois as loitas sociais non eran loitas en focos aillados, eran loitas sempre a nivel nacional. Ainda que nacesen nun punto determinado, convertíanse en loitas a nivel nacional galego. E as organizacións conseguintes. Entón, tites que se as comisións labregas que aparecen, o xérmolo do que vai ser logo a ING, a NTG e finalmente a CIG actual. Hasta unha organización de defensa ecolóxica como a ADEA, que nace nos anos 70, que é pioneira, porque no Estado español había poucas. Logo a Asamblea Nacional Popular, que é unha plataforma de incorporación como un partido político, sempre unha porta de loita frente ao fascismo, unha participación grandísima, e logo os partidos políticos. E o Consello de Forzas Políticas Galegas como o lugar onde os partidos nacionalistas e esquerda todos eles o que fan é coordinar a estrategia e as portas en tácticas definidas do proceso da creva democrática. De acordo? Bueno, pues todo eso, comparado co que ocurre hoxe, hoxe estamos na inversa, non? Entón, que ocorre? Que, por unha banda, debilitaronse moito as organizacións propias das clases traballadoras, o Sindicato Labrego Galego, que era Comisión Labregas, sigue sendo un sindicato activo, pero claro, se extermina ao campesiñado, evidentemente, cada vez teñen menos forza, porque hai menos contingentes, non? Se atacan sectores da producción fundamentales como a gandería de vacún, etc., ou as concentran, desaparecen as explotacións, pois cada vez menos titulares de explotacións, ainda que ao mellor o censo de gando vacuno pois non disminúa porque se concentran. Bueno, a CIGA está sempre en acoso constante por parte incluso de outros sindicatos que nunca estiveron realmente por labor, pero a CIGA antes, a INTG, etc., era a líder e tiña unha capacidade de arrastre extraordinaria. Entón, ao que dá lugar é que esta fragmentación que se dá non só en Galicia, dá lugar a que, cando hai as loitas que se dan que nacen da base popular, nacen por problemas concretos, pero no canto de estar coordinadas, pois evidentemente nacen isoladamente, é como un arquipélago en vez de ser un continente. Eso notase moito, é unha das súas fraquezas, eu sempre o digo e sempre insisto neso. E aí tamén é certo que as forzas políticas propias nosas temos responsabilidades, eso non queda dúbida. É dicir,
eu nunca me confundo de enemigo, e sabemos que non somos enemigos principais deste país, pero non facer autocrítica tampouco é precisamente un bo camiño para endereitar o curso das cousas, non? Porque realmente, se se seguise o vieiro que se tiña dende comezos dos 80 hasta o 2000, poñamos 2000 e pico, no nacionalismo hoxe, o nacionalismo de esquerda sería absolutamente hegemónico. ¿No? Bueno, eso é unha historia da intrahistoria do país que eu normalmente nunca falo porque non quero aportar elementos que perxudiquen a credibilidade do proceso, pero en rigor é necesario facer unha reflexión a fondo, non? Pero, evidentemente, sabemos o que está pasando e por riba estamos nun contexto. Hai que quedarse de conta de que houve mala fortuna, non? Mala fortuna histórica. Vamos a ver. O proceso do tardofranquismo, cando se chega ao que podría ser a creva democrática, porque había potencial para iso. Sempre a doutrina oficial di que a transición foi o que se pudo facer porque outros non podía ir adiante. Mentira. Me vivín eso. Os que vivimos ainda eso, estábamos activos, estábamos no choio, non só en Galicia, sino dentro do que eran as plataformas que crearon a nivel de Estado, mesmo internacionalmente, sabíamos perfectamente que eso non era así. O que pasa é que, esto, mira, hai un dato, unha prova. En estes últimos tempos, con motivo de toda a historia do delincuente este chamado Juan Carlos I, pois salió a relucir que Adolfo Suárez confesara no seu momento, cando a fase da transición, en que non fixeron un referéndum sobre si a República ou a Monarquía, pois sabía que o perdían. O sea, por tanto, si él sabía que se facía un referéndum entre República ou Monarquía, gañaba a República, arrasaba, é porque había unha conciencia. Oxe, non, verdad? Non se está en esas condicións. Pero, sobre todo, o que pasa que aquí, o proceso, cando está no punto culminante, que ocurre? Que ocurre que estamos ainda na Guerra Fría, e que a potencia hegemónica, os Estados Unidos, por riba, están alarmados pola Revolución Portuguesa. Entón, os Estados Unidos, que o poder político, o centro do poder político, por tanto, non entende a presidencia, o Departamento de Estado, o Departamento do Tesouro, e o Pentágono, pois a composición de lugar se facía un Portugal rojo e un forucho, pero unha península ibérica roja e un cancro. Eso non se podía tolerar. Entón, evidentemente, hai unha confabulación das grandes potencias e das grandes internacionais, tanto en nacional democristiana como propia internacional socialdemócrata, para impedir que haxa un cambio brusco. Porque se eles, en cambio, estuvesen a favor, xa podía o exército español fascista intentar o que quixesen que non o deixaban funcionar. Está clarísimo. É dicir, se realmente, pois, a OTAN mesma que existía, se a OTAN dice, non, aquí, agora toca a democracia, porque isco miñes, pois xa podía facer, certo, que xesen que nada, non? Bueno, tanto, eso. E a nos collenos, pois, un país onde todos os 40 anos de franquismo abortaran un proceso impresionante que se daba entre os anos 20 e a República, e que pasaron a Revolución aquí en Galicia, de Castelao, en Galicia en Martes. Bueno, entón, que se construiu foi un retrato, unha volta atrás de 100 anos na historia de Galicia, ¿no?
Todo o poder social e político e todo arredo que era o caciquismo tradicional convertiu-se no caciquismo fascista. Todo eso foi o que se transversou a Alianza Popular, os máis bestias e os menos bestias, os que tiñan perigo, a UCD. Por tanto, que ninguna transición. De acordo? Que o Partido Comunista, que francamente na Galiza dos anos 60 e 70 era unha reacción de combate extraordinaria, que nas eleccións dos 77 non sacaron só diputado, que Rafael Pillado de Ferrol, non sei se diputado, eso todo, siento, foi todo amañado. Que o PEGA non sacase nada, que o BNPG, que se creou un exemplo, o PEGA, e a NPG, non sacase nada, que o PSG, que se decía que sacar algo que iban a estar, non sacase nada, todo estaba todo amañado. Por lo tanto, tenemos a desgracia de que foi nesa coyuntura. E eso, a nivel de Estado, onde está moi explicado, é por o meu amigo Joan Garcés, no libro de Soberanos Intervenidos. Perfecto, perfectamente explicado. E logo, que pasa? Que claro, que con esa situación, pois, dase o da autonomía. A autonomía non convencía case ninguén, por eso un referéndum houve tan baixa votación. Sabíase moi ben que era un sucedáneo do que aquelo proxectara, que era por lo menos pois un estado propio que se federase, por tanto, pero mediante un proceso constituinte dunha república por lo menos federal ou confederal, o que está no Consello de Forzas Políticas, no documento do Consello de Forzas Políticas. Entón a xente nos pasaba en outros días, isto non vale. Bueno, por riba, pois entón resulta que as institucións de autogoverno son ocupadas, como digo, por forzas de ocupación. É dicir, a maioria son daquelas forzas políticas sempre tuveron en contra. Entón é completamente inconcebible. É completamente inconcebible. É dicir, todas as forzas que representan a todo aquelo que estivo en contra sistemáticamente, sexa fosen fascistas ou non, en contra de que Galicia fose considerada como nación, como un pobo, que tuvese direito a soberanía política, etc., son as que ocupan as institucións do autogoverno. O nacionalismo non estaba. O BNPG e PSG sacaron 3. Camilo Nogueira saliu só con a Esquerda Galega. E despois pasou o que pasou, por riba. Fanlles que obligan a catar a Constitución. Por tanto, é, dende o principio, é un réxime mal nacido. E que por arriba as institucións nacen cos contidos antitéticos daqueles que tiñan que ter canto a forzas políticas representativas do proxecto de emancipación de Galicia, do proceso de exercicio da soberanía política para o galego. Bueno, é diante. E por que non é hexemónico BNG ou se día unha forza nacionalista? Que problema houve no 2000 para que non, para que hoxe en día non teñamos unha forza nacionalista hexemónica? Bueno, non dixen xa antes que é que eu nunca quero contribuir a darlle munición ao enemigo. Xa. Pero, bueno, polo menos, xa que digo que a autocrítica é necesaria, si que debería tamén fazer autocrítica, non a fai, polo menos, non podo decir algo que, a ver si se toma en conta, non? O que ocorre entre 1997, que é cando o BNG dá o sorpaso sobre o PSOE. Probablemente que nunca ocorrera. En Euskadi, a Esquerda Nacionalista nunca pasa por o PSOE. En Cataluña tampouco. Curioso. En Galicia, sí. É a única nación do Estado onde o nacionalismo de esquerdas, ou esquerdas, porque claro, o PNV é outra cousa, ou a Convergencia, pero, bueno, entre eso e 2003, o que podo dicir polo que vivín é que hai un certo temor a chegar ao goberno. Por
compromiso de gobernar. E ese temor non, se, non é confesado, pero ese temor o que dá lugar é a... Se chegamos ao goberno, temos que ter ben o control. E entón o sector do BNG que quere ter o control, por si acaso. E ese ter o control é o antítese do deseño fundacional do BNG da Asamblea de Rector. É o esquema máis ben do que fará o BNPG. O BNPG é a típica frente popular con un partido guía. Un partido guía. Normalmente, nos frentes populares, por aí, un partido comunista. De acordo? Tanto nos frentes de liberación dos países que se autodescolonizaron, como na propia Unión Soviética, a partir de, da morte de Lenin. Bueno, antes tamén, pero porque era o paso da revolución, non? Non había outra cousa. Logo, os propios segmentos que había o BNG, que era moi diverso, que iba dende a UPG, ou que for o MC, Cinzar, deica o Partido Nacionalista Galego, de Pepe Rodríguez Peña, que por certo portouse cojonudamente, que era o centro progresista, pero que podía ser a liña do Partido Galeguista, da maioría do Partido Galeguista da República. Pois tamén empezou a funcionar en vez de ser como os segmentos que facían lecturas diversificadas do proxecto común, pero que converxían a hora da verdade de tomar a decisión no que era o proxecto común que se diseña na Asamblea do Carballiño no ano 87, que cando cristaliza, aquí é un proxecto común. Pero logo, e todas as forzas que se van integrando, sobre todo hasta o 93, que se integra a Esquerda Galega, e o PSK que fora fundador, pero que logo se marchara por un congreso, etc., e quedara o colectivo socialista, pois isto contribuía. Non? E, por tanto, hai unha etapa de 10 anos, poñamos, en que iso funciona moi ben. Pero ese salto é máis a conquista nas municipais no 99 do goberno de 5 das 7 grandes cidades galegas, en 3 delas con goberno, con alcaldía do bloque, ¿no? Vigo, Pontevedra e Ferrol, e logo Santiago e Lugo con alcaldía do PSOE, pero o goberno de coalición. Pois eu vivi en todo eso. Entón empezan a por unha banda a deteriorarse a aplicación da democracia interna, das regras de xogo fundacionais. Bueno, e por outra banda empeza a haber desconfianzas, e concretamente respecto a mí. Eu tiña fama de ser un tipo que, bueno, que tiraba moito pa diante, pero que era incontrolable. Bueno, non é así. Eu sempre fui moi disciplinado. O que nunca foi, foi obediente. Cando eu saco o libro de exhortación a desobediencia, non saco o libro que é exhortación á indisciplina. É moi distinto. De acordo? A obediencia tela no exército. Pero, en cambio, en calquera organización colectiva, tens que ser interdisciplina. É decir, non. Si a disciplina respecto a aquilo que democráticamente se acorda. E eu nunca exercín de pretendir ser un secretario xeral do BNG, como quixo ser Quintana. Eu nunca tive un poder dentro do BNG. Tinha autoridade, pero non tinha poder. Nunca quixen. Eu sempre exercín como portavoz as decisións tomábanse no Consello Nacional e logo na súa aplicación concreta da permanente. E o que se acordaba permanente o cumplío, aunque nada que non me gustase. O grupo parlamentario nunca se fixo a miña imaxe. Nunca entendeu controlar o grupo parlamentario. Sabía perfectamente que o BNG era diverso e que había que manter esa diversidade. O que pasa é que había que respetarse recíprocamente. E iso me empeza a fallar. Bueno, entón, pois, hai un momento en que eu mesmo propoño a personas, a membros da dirección, que hai un problema de fondo,
no liderazgo. É moi simple. O BNH está arriba. Que a segunda forza política aquí está nos concellos, moitísimos concellos gobernando e ademais as cidades, etc. E o tome que como portador BNG, o meu discurso ten que ser o discurso do proxecto estratégico do BNG, non si? Que é un proxecto de emancipación nacional e social. Pero, por outra banda, eu sou o candidato a presidencia dunha xunta que é un réxime autonómico, mentras que o proxecto transcende a Constitución existente, o Estatuto de Autonomía, en cambio, o proxecto de goberno dentro do marco de autonomía ten que ser dentro do marco de autonomía. Entón, eu teño moitas presións, moitas veces, para que incluso de compañeros que non eran do núcleo duro do PA, por exemplo, de que eu teño que ter un discurso de presidente. Eu digo non. Non, o meu discurso ten que ser o discurso do portavoz do proxecto estratégico de BNG. O que pasa é que en vez de facelo a base de discursos estar sempre falando de do mesmo, hai que tens que ter claro que iso encaixa, ti orientas todo, incluso que estás, é como a auténtica socialdemocracia. A auténtica socialdemocracia o que pretende chegar a cambiar o sistema, pero en vez de mediante unha revolución como bolchevique, como chinesa, etc., mediante un proceso de transformación que acabe. Era o caso de Bruno Kreisky, os dous grandes, os grandes líderes socialdemócratas dos 60 en Europa, pois Bruno Kreisky en Austria ou Olof Palme, que incluso quería cambiar o réxime de Suecia en República. Bueno, a mí unha vez preguntaranme se usted é marxista como fai a política que fai, e dixen, porque eu fago a política socialdemócrata, eu que podo facer, pero entón, dixen, entón, pero que non é o mesmo facer unha política socialdemócrata tendo un proxecto estratégico que marxista que non tendo. Non me quedo nesto. Pero eu tiña claro, eu dicía, eu teño que falar como portavoz do BNG, que se fundou como organización plural, democrática, de frente, de aberto, asamblearia, etc., para ir a facer o camiño da emancipación nacional social de Galicia. Seis meses antes de que se convoque a elección, estou disposto a facer un discurso de presidente. Pero bueno, entón eu dome de conta de que o lógico sería disociar o rol de portavoz nacional do rol de candidatura a presidencia. E a mesa xa teño en su momento 60 algo anos, e entón a xente de confianza eu digo, oye, esta idea. E esta idea que logo se utiliza para sacarme do medio. Por qué? Porque se se chegaba a presidencia da Xunta de Galicia, pois digamos que o núcleo máis duro, digamos, non sei se duro, o núcleo de máis poder dentro do BNG, dentro do PGA, pois non se fiaba. Bueno, eso é no plano no que se reflexe na miña historia personal. Pero logo, en realidad, o que ocorre é que o BNG empeza a facerse máis autonomista. Porque eu dicía, mirade que nós estamos cada vez facendo unha política máis autonomista. Porque, claro, cada vez tenemos máis presencia nas institucións, dentro dos concellos, até o Parlamento, se se chega a gobernar na Xunta de Galicia, nas Cortes Españolas, e incluso no Parlamento Europeo, onde, por certo, hai que decir que a Camilo Noguera sempre se hace como nacionalista. Nunca se pregou. E incluso o idioma, él falaba galego-portugués. E o galego non estaba reconhecido. Bueno, pero entón hai que recuperar o proxecto estratégico, e iso que non se fai. E entón a partir de aí, pois por unha banda dentro do BNG empeza prácticamente hai unha serie de desencontros entre distintos segmentos políticos que os padecí entre 2002 e 2003, e
E logo hai un proceso de acomodación, porque os compromisos das institucións de goberno, de municipal hasta arriba, eran cada vez maiores, né? En detrimento do que era a loita que había que facer no seu da ciudadanía para un proxecto estratégico, digamos. Bueno, é algo que non lle pasou só ao BNG, pero eso ocurre. É un pouco eso que a miña visión do que pasou así en poucas palabras, sin facermos agora un simposio sobre o tema, non? E agora como son as relacións súas co BNG? Son boas no sentido de que eu nunca, de min sabedes moi ben, porque se escribiron e se dixeron cosas terribles, eu nunca contestei. Nunca contestei. Nunca retruquei en público. Eu, tal como está a situación, co fracaso que significou en Marea, onde somos responsables, eu inclúdome, non me voto fora. Ainda que eu intentei manter o norte, pero tamén en Marea fallou por os cadros, non por a xente. En Marea acabou defraudando as 400.000 e pico de cidadáns e cidadáns galegas que apostaron ter un cheque en blanco casi por a unidade, que naceu da convicción que eu tiña dende moi atrás e que está na historia do nacionalismo galego, e concretamente da República, de que o nacionalismo galego non tiña, e non ten agora, potencia suficiente para por si só lograr a emancipación. Por que? Non ten potencia suficiente para dar a batalla ás institucións do Estado para desmontar o asunto. Se ti estás oprimido por un Estado, tens que cambiar ese Estado, facelo reventar, ou que sexa, que é o que se quería facer na crea democrática, ou tes ti a potencia suficiente para facelo respecto ao teu país, por lo menos, ou senón tens que buscar alianzas naqueles sectores da expresión política da ciudadanía que por lo menos compartan o principio que dices, ti tes dereito a xerce da tua soberanía. E iso que se intentaba. Foi o que fixou o Partido Galeguista co Frente Popular, cando se alía co Frente Popular e vai nunha lixa da Frente Popular para sacar adiante o estatuto naquel momento. Por que a liña de Castelao no 36 era correcta e, en cambio, o que eu decía nos anos 2000 e pico frente a barbarie, isto non era correcta? Pois claro que sí. E, de feito, no 2012, se o BNG, cando eu lanzo dunha frente ampla, se o BNG chega a aceptalo e integrarse, que incluso non teria por que chamarse en Marea, claro, o nacionalismo éramos hexemónicos dentro de iso e non podría pasar o que pasou despois. Bueno, pero as cousas foron como foron e estamos como estamos. Entón, de todas maneiras, eu hoxe teño claro que en Marea non existe, a Nova é simplemente algo que queda simbólico e como unha referencia, pero nada máis, unha cousa pequeniña, podese disolver ou non disolver, e pode ter un rol de aí, representar unha opción que no fondo haberá que recuperar algún día, pero fora de iso está o BNG. Entón, eu non vou de ninguna maneira poñer paus nas rodas ao BNG. Porque eu son máis do BNG que moita xente do BNG. Pasa que eu estou polo BNG que se creou no 82 e que funcionou hasta determinado momento. E que aposto porque se volga a recuperar, ainda que se xa mutatis mutandis, porque non estamos no 82, nin estamos no 2000, verá que é lo que era realmente as claves dun proxecto estratégico fundamental. Entón, esta é a miña posición. Por eso, cando me convidan, primeiro, a que me fagan unha entrevista para este documental e tal, non digo que non. Non me dediquei a pasar facturas unha entrevista. E logo, cando me conviden a estrela, pois sí, dixe, bueno, pois claro, evidentemente. Esa cousa, sí. Entón é posible que vexamos no futuro unha integración das persoas que o da Nova no BNG, ou unha alianza co BNG? É que o importante non é, non funcionemos con siglas. Nin callamos, no que se cae moitas veces,
en... porque é o que se nos quere meter no coco, en que a política consiste en partidos e en eleccións. Non! A política faxe a sociedade. A política é o combate da ciudadanía. Con todas as súas contradicións, porque hai clases sociais distintas e os combates polos intereses de clase pues, non coinciden. Pero cando hai denominadores comuns, porque hai unha situación que a clase domina todas as demais, pois entón, pois, como cando falamos das clases populares, entón, precisamente, ti tens que buscar alianzas, non? De acordo? Pero ten que facerse na cidadanía, e o que son as forzas políticas, e no seu caso, ou a súa traslación mediante eleccións as instituciones políticas, ten que ser a expresión de eso outro. Non podes fabricarlo por arriba. Entón a solución non está en se ponen de acordo o NG co outro, con se que, con a Nova e con Centellas en Vinave. Eso non. Eso é un erro. Eso non conduce a nada. Porque sempre será un acordo entre cúpulas. De acordo? Entón a cuestión non é eso. A cuestión é o conxunto do nacionalismo galego, da cidadanía, a través das organizacións nas que está, ou sin estar nesas organizacións políticas, porque están organizacións sociais, en sindicais, o que sexa, en asociacións de veciños, asociacións culturais, a expresión da cidadanía galega, que é nacionalista, que sabe que é unha nación, que ten delitos a tal, etc., etc., que é republicana, por suposto, tal, isto vai ser capaz de que as organizacións que representan o nacionalismo galego entendan que e muden a maneira de actuar. É que a resposta non ser capaz. Con icónica. Eu estou convencido que chegará o momento, pero mellor sin que existe o bloque. Porque todo isto está se dando dentro dun ciclo histórico de longa duración que é un ciclo contrarrevolucionario no sistema mundo. Mira, cando empezaron os foros sociais mundiais, no 2001, eu inmediatamente me apuntei. Ao 2001 non pude ir porque casi poucas, eu xa ia ir. Sempre son a finais de xaneiro, o comezo de febreiro, por aí. Houbera unha moción de censura por as vacas tolas, non sei que centella. Bueno, fastidiado, entón non podía. Pero xa en 2001, sí. Fun constantemente. E os foros sociais europeos tamén. A partir do 2007 ou así propuxeron para ser membro do Consello Internacional do Foro Social Mundial. Estaba nas reunións do Consello, que eran tres ou nos anos, cidades distintas do mundo. Aprendí moitísimo, pero sobre todo porque estaba vendo como o que era o diseño originario do BNG estaba a nivel internacional plantexando transformar as loitas cívicas por temas concretos, dende os mariñeiros, os pecadores do Índico de non sei que, os en terra de Brasil, o tal, os ecologistas desto, etc., etc., os sindicatos realmente culturistas, os movimentos indigenistas, os povos originarios, todo eso que era unha maravilla, todo eso como se formaban redes e logo redes de redes, e como se facían as asambleas que era onde se esmarcaban as estrategias de ano en ano, non? Por certo, na dirección do BNG non houve moito interés por eso en determinados segmentos. Bueno, pois isto foi unha resposta, unha reacción frente a un ciclo contrarrevolucionario do sistema mundo que comeza na primeira mitad dos 70, cando foi crisis o sistema, cando o sistema de expansión do capitalismo central fai crisis, porque chega a un punto de colapso. O que se chama en economía unha crisis de sobreproducción e de sobreacumulación. E é cando eso que fai dá lugar a que o sistema monetario internacional, que era o patrón divisa ouro, pois isto rencha. A patrón divisa ouro significa que en Bretton Woods, despois da Guerra Mundial, cando se establece o sistema monetario internacional, en vez de triunfar a tesis de Keynes, que era máis inteligente, pues triunfa a tesis do Departamento do Tesouro americano, porque eran os grandes vencedores da Guerra Mundial.
Entón, non se podía votar o patrón ouro, porque era un disparate. Pero entón, divisa ouro. Entón, que significa? A divisa do sistema de trabajo é o dólar. Pero, ten que responder para as saldos, para a liquidación das operacións a nivel internacional, coa reserva de ouro norteamericana, nos fornos. Por lo tanto, ese é unha... O departamento de ouro americano non podía fabricar dólares como quixese porque sabía que a verdade tiña que responder a sobre de ouro. Bueno, pues entón Nixon carcas eso. Entón, empezou a disparar. E non se resolve a crise. Vai evolucionando de distintas maneras. E estamos nunha crise de hegemonía. E iso está moi ben estudiado por grandes analistas do sistema mundo como Wallerstein e como Giovanni Arrighi, ¿no? Que son mestres meus a distancia, ¿no? Estamos vivos aí. E que, por certo, hai un libro feito por Marcos Mariño e Araceli Varela, que era a súa compañera aquela, cando era físicos os dous, de entrevistas a personaxes importantísimos que se expresan, eso que chama Man Esquerda, así, está editado por la Llovento, alá por o ano 2000 e pouco. Pero aí está, unha entrevista a toda esta persona, é impresionante porque queda todo clarísimo. Bueno, pois entón, esto, hai unha crise de hegemonía onde a potencia hegemónica está en crise, está en declive, pero ainda non emerxeu outra potencia hegemónica, sino que hai varias. E o que dá lugar ao que Giovanni Arrighi chama o caos sistémico. Non? Bueno, bien. Estamos nesa fase. Esa é unha fase de longa duración. É unha fase de transición sistémica. Non? O sea, é unha fase na que o capitalismo xa non se corresponde, bueno, coa realidade do que é a forma de organización económica necesaria para o mundo actual. E, por outra banda, as institucións políticas nacidas como diseño liberal no apoxeo do capitalismo tampouco sirven, por eso pasa o que pasa, ¿no? Coas democracias occidentais, etc. ¿No? E, por outra banda, nunha conxuntura concreta en que a emerxencia dos fascismos é análoga ao que ocurriu nos anos 20 e 30 do século XX. Por tanto, nesta situación non podo facer ningún pronóstico, comprenderás. Entendes? Si tes en conta todo eso, daste de conta de que facer calquer pronóstico resulta enormemente aleatorio. Únicamente podes decir, bueno, a historia sempre tivo desenlaces que acabaron sendo avance na historia. A historia, al medio e longo prazo, nunca recúa. De acordo? Bueno. E, polo tanto, salir a ser isto. Eu non o vou ver. Confío que os meus fillos igual o vexan, pero xa de vellos, ou que o vexan os meus netos. Pero é un proceso de longa duración. E se non ves, sobre todo os que teñen a obriga de analizar as cousas, por lo tanto, o pensamento de esquerda, e logo, os grandes dirigentes da esquerda, si non o ven, mal asunto, porque entón resulta que non se corresponde a esquerda política con a esquerda social. E se hai un divorcio entre a esquerda política e a esquerda social, pasa o que pasa. De acordo? É posible en Galicia... Owen Jones publicou un libro fai uns anos, chamado Chaps, no que viña a decir que Margaret Thatcher pois el deulles pequenas propiedades a moitos dos obreiros para eliminar as protestas. Eu pensando nun país como Galicia, somos minifundistas. Non somos minifundistas. Sí. Non. Sigue, non é igual. Pois vai a través deso, se pode facer unha revolta, pois con esas características. Pero se non somos minifundistas... Con que? A ver, non, esquécete do que dixen. Esquécete da miña interrupción. E sigue co teu fío. Don Owen Jones, que decía que a Margaret Thatcher que o que fixo foi darles pequenas propiedades aos obreiros... Sí, para
bueno, con pequenas propiedades temos medo a algo, a perder algo, entón, pues, non seguimos a rúa a protestar. Xa. Entón, pois, claro, en Galicia pasa que... Bueno, non sei. Vamos ver. Primeiro. Que teñas pequenas propiedades, pero logo non podes sostener as propiedades, pois, por exemplo, acabas en deusacio, vais en protestas, non? Ou deixaste morrer, ao vinte imperio, ou tens que protestar. Pero, sobre todo, non, Margaret Thatcher non é o que fixo. Margaret Thatcher o que fixo foi coller en plan nazi e cargarse aos traidións dos ingleses. Cargarse a gran arma de defensa de todas as clases traballadoras británicas. A famosa historia, cando foron as grandes folgas dos mineiros, sobre todo o país de Gales, que se sumaron os ferroviarios, e ela acabou esmagándolos, coa complicidade de todos os demais. De acordo? Eso foi o que fixo. Desmantelar, derrotar e aniquilar as grandes conquistas da clase obreira inglesa do século XIX, dende os tempos de Dickens, dende o tempo do cartismo, dos cartistas que analizaba Marx. Bueno, por lo tanto, o que foi, foi o instrumento ao poder político do gran capital, do gran, gran capital transnacional, ademais, frente ás conquistas das clases populares e traballadoras dende ao remate da Segunda Guerra Mundial. Carga o seu bienestar. Cargarse o gran pacto do que se chama o capitalismo renano. Capitalismo renano porque é no nome polo acordo que hai a partir dun congreso da SPD alemana no ano 62, máis ou menos, que onde se formaliza o que é o referente dese tipo de acordo entre o capital, o patronal, o as organizacións obreras, sindicatos e o Estado. Pero iso fai ser unha fase de expansión. Por lo tanto, que había para todos. Entón, o capital renuncia a quedarse con todo o excedente xenerado e a repartir cos traballadores, a darles participación nos consellos das empresas, a deixarle ao Estado todos os servicios públicos, etc., sanidade, tal, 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 e incluso a deixarle ao Estado determinados puntos estratégicos ¿no? Por exemplo, pues, o transporte de ferrocarril, a siderurxia, o que queira, ¿no? Determinadas entidades bancarias, banca pública. Ese é o acordo que hai. Ese acordo é o que se rompe entre Reagan e a Thatcher, e que se exacerba co esbarbiamento do bloque soviético. O esbarbiamento do bloque soviético foi unha catástrofe para todas as clases, para a cidadanía do común, de todo, ¿verdad? Porque daquela había o temor, había un contrapeso. Con independencia de todo o que houvese dentro da Unión Soviética, o estalinismo, e despois que xa non era estalinismo, todo o que se queira, non? Pero evidentemente era un contrapeso. Non se atrevía, ni os Estados Unidos, ni o gran capital, non se atrevía a fazer determinadas cosas porque había ese, ¿verdad? Entón, había dúas contradicións que manejaban o sistema do mundo. Unha esa, a condición de clase, en forma deses dous bloques, o capitalista e o socialismo chamado real. Bueno, soviética e China, pero China ainda non era moi potente daquela. E logo a contradición centro-periferia, entre os países ricos e toda a periferia, o chamado tercero mundo, non se mal. Ao esbarriamento da Unión Soviética, da lugar que esa contradición se acabe. El monte es orégano. E quede únicamente de centro-periferia. Que é unha das que contribúe a que China teña que reformular as súas estrategias e empezar a facer o que fixo. Para poder ser unha potencia emerxente. Por lo tanto, e a Thatcher é a executora. A Thatcher, no fondo, era unha nazi. Pensamento. Unha persona que di que a sociedade non existe.
compañeros. E movéndonos, bueno, baixo estas, destas circunstancias de que outros deciden, pódese dicir que hai democracia? Non. Que existe? Non. Por que? Filosóficamente, para empezar, a democracia é o goberno do povo. Polo povo e para o povo. De acordo? Bien. Na fase democrática de Atenas, na Atenas de Pericles, fanse cidadanos a moitos que non tiñan o direito de cidadanos, que, por exemplo, os mariñeiros. Sabes por qué? Porque necesitaban, a súa maneira, a Grecia desa época tiña un imperio mercantil e necesitaba protexelo. E entón, para que os mariñeiros, a armada grega, empezando pola ateniense, pois tuvesen máis motivados, fixeron os cidadanos. E xurde un partido que o partido, cal é o partido que realmente leva é o motor do réxime democrático ateniense. O partido dos pobres, chamados así. É como en Francia, na Revolución, os sans-culottes. Os sans-culottes, sin pantalón. O sector máis revolucionario do Frente Revolucionario da Revolución Francesa, o que transforma a Revolución do 89 na do 92. Bueno, que por eso é un disparate dicir que foi unha primeira revolución burguesa, non foi burguesa, foi popular. E quen era o líder do Partido dos Pobres? Que un pouco as veces no movimento feminista teño escoitado que se teña en conta eso. Pero non, mellor, Aspasia, que era amante de Pericles. O seña, o primeiro líder da esquerda máis popular, máis da baixo, dos máis desposuídos, os da negra terra que día pa non e tal, en Grecia, na Grecia de Pericles, é unha muller, non é un home. Aspasia. E o Partido dos Pobres era eso. Entón, eso é democracia. E Aristóteles está ben claro. Aristóteles di que a democracia non consiste na aritmética de votar e tal, non? Que eso ten que ser simplemente a maneira que se reflicte na superestrutura xurídico-política, nas instituciones políticas, a existencia de que o povo é que manda. Pero se tes o de arriba e resulta que o povo non manda porque o narcotizas, porque repartes estupefaciente, fumigas con estupefaciente, como decía Castelao, chamaba estupefaciente, por eso o utilizo eu sempre, ¿no? Aquela entrevista de Castelao con un xornalista de aí que os medios de propaganda, o Partido Adeguista, que Castelao contestou lacónicamente, eu non teño vocación de estupefaciente. Sabía moi ben o que falaba. Bueno, pois pues estupefaciente, o que dá lugar é que, bueno, pois pues que Rusia sea o enemigo, que a OTAN non hizo nada malo, resulta que Irak non é, a outra tal, a Afganistán, non importa. Bueno, toda esta cosa, non? É que se establece unha censura sistemática en o Estado español. Como podes decir que un régimen democrático, cando o poder judicial que o que garante a xustiza e a igualdade, cando son rotas, cando son sexa golpista? Que régimen democrático pode ocurrir eso? Se a cúpula do poder judicial é tan fascista como a do tempo de Franco, é golpista. Cando o Partido Popular practica a sedición, e Vox xa non te digo nada, aquí non pasa nada, blanquense. Que democracia? Non. Hai un réxime de eleccións libres, entre aspas, e partidos políticos libres, entre aspas tamén. Que en realidad é quen goberna todo por... O que se está dicindo agora de Feijóo, a mí gustame o que lle puxo Aníbal Malvar. Chámalle fake ho. Que genial. Vaya joder. Millor que o que lle puxera. Bueno, que está dicindo, usted que agora cambia porque le dijeron que usted un mandado. Bueno, pues eso que se fai con cidadano. Pero non. O que pasa é que non estamos nun réxime totalitario, claro, non estamos nun réxime fascista. Cuidado. Pois
final. Eu non podo decir que estamos con o franquismo. Non, claro que non. Ainda se poden lograr cousas, porque, ao fin e ao cabo. Pero democracia plena, non, ni plena ni menos plena. Non. É o mismo Feijóo que Rueda. Ah, non sei, saberá, a mí dame igual. Pero que un tipo como Feijóo, un tipo como Rueda, pode ser presidente da Xunta, xa é a caricatura máxima de que isto nin autonomía, nin hoste. Como decía Pilar García Negro, que eu utilizo moitas veces, fora Pilar García Negro, a que acuñera o termo. Isto é autoanemia. Unha autoanemia. Eso é. Son manifates, ignorantes. Ve posibilidades de que Ana Pontón sexa presidente? Sí. Si son inteligentes. Moi difícil. Porque aquí é moi difícil, tal como están as cousas e tal como evoluíron nos últimos decenios, que entre BNG e PSOE, o BNG supere nunhas eleccións do PSOE. Mas ocorreu no 97. En vez de explotar iso, e seguir coller cales foron as claves que chegásemos daqui, se fixese unha estrategia para iso consolidado, non se fixo. Ese é o grave, o máis grave do que aconteceu con o BNG entre o 97 e o 2003. Para min iso é máis grave. A parte de episodios, personais, de xeo, de non sei que, tente, o que queres, non? Máis grave iso. Non se tivo a lucidez de decir, un momento, chegamos hasta aquí. Agora hai que ver, porque nos van poñer a todos en contra. De feito, no 2001, cando nos pararon, pararonos porque toda a cega, que xa ten gracia, non? Que a concedan de expresarios se diga cega, por lo tanto, se é cega non ve nada. É moi expresivo, non? Do que é empresariado neste país. Do gran empresariado. Puxose a estes que pararon. E ve agora que son... Eu recordo as miñas entrevistas con tú, con a cega. Estaban moi asombrados as cousas que decía, pero logo por detrás estaban montando a operación para poñerle o texto a expresión de manera. Bueno, pero de todas maneiras, volvendo que preguntas, eu non descarto en absoluto a posibilidade de que o BNG poda ter a presidencia e, por lo tanto, que se xa na Pontón. Non o descarto. Que probabilidades hai? Non che sei porque depende de como actúen. Están facendo acenos de curar feridas, de mear cicatrices, esta cousa e tal. Sí, pero iso está ben, pero non suficiente. Se non se fai unha reflexión a fondo sobre que pasou e que responsabilidades incumben aos axentes externos, a evolución política, ás forzas do Estado, ao gran capital, pero aos propios, ao propio nacionalismo, mal asunto. O que dicía vostede de se entras no goberno hai que entrar con fulciño? Eu decía yo a eles, porque además falabase da maraña, non? Das marañas de todo, como montar a fraga e todo eso. Bueno, pero isto con unha selva, non? É como explorar, tens que ir con un machete cortando para abrirte o camiño. Se pretendes entrar realmente por o laberinto, acabas atrapado. Porque non había unha dirección, non había talento suficiente e non había cultura política suficiente e non había resto. Iso está claro. Eu xogai meu tipo sempre. Eles non se xogaban o tipo políticamente, quero dicir. Eu xogaba meu tipo. A veces non pasaba, cando éramos 4, éramos 5, por exemplo, a primeira xerato de Fraga, con os compañeros,
Yo después de una sesión decíanme, José Oveiros, esto no puede ser, no sé qué. Yo decía, vamos a entrar. Hablaremos. Hola, que si tipas nos espantan todos los temas. No. Un error no es el mismo que el de vos. Pero me asustábanse. Y a veces hacía cosas que no estaban acordadas explícitamente en la dirección. ¿Como por ejemplo? Ah, no, no voy a dar ejemplo. Dejámoslo para imaginación. Pero que luego resultaba que yo acertaba. Tampoco estaban prohibidas, menos nunca que sea. Una profesional que me dijeron que acordóse que no toca tal y fue un viernes. O domingo pensé, ¿no? Yo los llamé al secretario de permanente, que era Paco García. Y dije, Paco, voy a hacer esto. Coño, si se acuerda. Voy a hacer esto. Pasado mañana, si esto es un fiasco, tenés a mi dimisión. Y no hubo necesidad de presentar dimisión, porque efectivamente funcionó. Pero bueno, tampoco puedes hacer así, no puedes creerte que tites a razón de nosotros, ¿no? Pero en determinados momentos tienes que arriesgarlo. No puede ser. No puede ser. Es gravísimo cuando las organizaciones de izquierda empiezan a cundir los hábitos de comportamiento de las organizaciones de derecha. Cuando el reflejo conservador, que siempre está en todos los seres humanos, desplaza al reflejo rupturista, revolucionario o de izquierda. Eso es tremendo. Cuando empieza a pasar eso en las cúpulas de solicitud, eso es tremendo. Isabel Díaz Ayuso dijo que a mocidad a presidenta de Madrid. ¿Ah, sí? Sí, pues sí. Ajá. Pues dixo que a mocidade non ten cultura de esforzo. Non sei que opinas, se somos unha xeración máis vulnerable, menos... Mira, ten razón. Esa señora non me merece ningún comentario. En todo caso, todos eses chuparon do bote toda a puñetera vida. Que esforzo fixeron. Pero son como cando reclaman que se cumpla a Constitución e non se pode reformar o delito de sedición e non se está cagándose na Constitución dende o Tribunal Supremo, Consello Judicial durante 4, 5, 8 anos o que faga falta. É que eu non lles dou cancha de falar deles. Non me merecen falar deles. É sacalos, é poñelos. A dereita sempre tivo moi claro que a lei do silencio, é dicir, silenciar. Entón, se si o silencias, a xente non sabe que existe. E aquí fais o revés. Estás dando de completamente publicidade aos animales de Vox, aos animales do PP, con aquelo de aquí. E la esa de la Comunidade de Madrid, que é un burato negro, claro. Madrid sempre foi un burato negro, como no cosmos, non? Que é un burato en astrofísica? En astrofísica. É unha concentración brutal de masa que absorbe toda a enerxía do seu ardor. Por iso é negro. Por iso é Madrid. É Felipe II, despois no franquismo e agora. E vas falar deles aquí? Non. Non, eu non estou disposto. Un dos temas máis candentes da actualidade é o tema da saúde mental. E na miña xeración, bueno, somos moitos os que temos acudido a psicólogos ou consumido en algún momento puntual psicofármacos. Vostede atopouse, pois, con ese monstro fai anos. Como percibe esa problemática na actualidade? É unha problemática que está sin tratar como debido. No que a sanidade pública non se dá importancia ni se dan os medios necesarios para e logo eso a xénesis deses problemas a nivel individual a xénesis está en situacións e dinámicas colectivas, de acordo?
Si en Ferrol nos han no sé qué, resulta que o índice de suicidios, de depresión, se me porque non é máis ver o que estaba pasando en Ferrol aí. Ah, pues entonces non é porque de repente Ferrol xa máis psicópatas ou máis xente que coi depresións, porque de repente se considera que son moi feos, que están moi gordos, non é eso. E non tratarlo en serio é porque tampouco se pretende, non se, non se intenta ir a raíz dos problemas. En efecto, no meu caso tamén o tive, claro, eu reventei. Porque se conxuntou unha crisis da parella, unha crisis das relacións próximas coa familia da miña muller, co grupo de Galaxia, que eran os mentores nos, etc. E unha crisis de do que pasou de reventar, de acabar co proceso da crema democrática, o proceso estratégico do nacionalismo, incluído a disolución do Consello de Forzas Políticas montada de a nova dirección do BNG e o fracaso das eleccións, pues, é porque eu vía que se viña a venir e non podía decir aos compañeros porque non podía desanimarlos. Todos xuntos se reventé. Entón non foi porque eu de repente... foi todo eso. Por tanto, sempre está claro. E como se... Eu estaba tolo, non? Foi o seu. Porque, ao final, pois, resolvín o problema. O problema, o sea, aí había un problema. Eu pasei por 14 psiquiatras. Deses 14, os que houve dous que foron nefastos. Un deles convertiu-me nun drogadito. Empezou a dar no fármaco e acabei delirando. Pasou un proceso de desintoxicación en medio de todo eso. E houve tres que sí que realmente. E entón, con esa axuda foi coa que houve. Eles decían, o Beiras, non o decían a mí. Decían os pais, os meus irmãos, os nada máis próximos. Decían, o problema do Xosé que ele ten que resolver. Está nunha crise que ten que resolver. E hai que darlle. Crearse as condicións en que pode resolver. E hai que haber resolvendo, pero está de catrarnos, eh? Evidentemente, cando resolvín era un home novo. Sempre o digo, e sale no documental meu, non? Sí. Nunca fun tan libre como nos anos 70. A relatividade das cousas, pareceu, non? Todas as ataduras que eu tiña por lealtades, que me estaban como Gulliver, non? Atado por fios, non? Romper. Entón, pero poden sucumbir, claro. En realidad, era un fuxida cara a nada. Un fuxida de algo insoportable, unha situación insoportable. E a fuxida non era cara a outra cousa, non, era cara a nada. Era un proceso de frustración. Bueno, pois nos agravado por o feito de que eu lera moito, e aos psiquiatras decíanme que non podo contigo porque leiche demasiado, dende Freud hasta... Okay. Entón, claro, ainda peor, porque eu facía as miñas propias psicoanálisis, tampouco se pode facer así. Non, pero mutatis mutandis é aplicable á maior parte das persoas que teñen problemas de unha depresión, dunha crisis, etc. Entón, se non se ten eso en conta, ti imagínate que sois unha familia de varios membros que están todos no paro, menos un que tal, que ten uns encantos, que tes un aluguer que non é grave, pero que non das paga por un sitio, senón non podes comer, non sei que, e que acaban botando todo o piso por riba. E entras nunha depresión de la hostia. Ou botaste dende a fiestra abaixo. Que de repente deu-te un ataque de loucura. O que hai que facer é que non se pode, ¿no?, ter unha familia nesas condicións. Mínimo vital, non se pode evitar, non se pode impedir que teña. ¿Eh? E non se pode ter unha familia, ¿eh?, sin teito.
Entón hai que facer eso. Se non faz eso, deixe de dejar a Dios. E logo, a asistencia médica adecuada para os casos que ainda así o xuxo. A vez que lle meteron cocaína no coche, se hai límites no poder, cando estás aí, cando te intentan deter. Ah, non, no, pero aí estaba moi tranquilo. No, a mí avisaronme de cuidado que te poden meter. Nunca cheguei a saber se me meter en camisas de tebar, no? Pero poníame papeles no parabrisas do coche, te vamos a rajar. Recibía cartas furibundas dende, no que sei, dende Jaén, dende Burgos, no sei que, por os techenés para Praga, no sei que, as cousas desas, todos os días. Pero eso a mí importaba nada, no, cágame tranquilo. A outro non, non tomei as minhas precaucións. E así para rematar, se nos gustaríame que nos... Pior que eso foi cando Fraga dixo que... Non, serían titulares de periódico, confío que os gallegos non pongan a Galicia en manos do loco. ¿Eh? O cando apareceron titulares do Faro de Vigo, da primeira plana, los negocios de Beiras. Onde me atribuí incluso un paquete de non sei que dominante de accións de Televés, que era do meu tío Amador, que foi un dos fundadores de Televés, que xa morrera. Vale, a ver, o que tiña un pazo de Mirabal de aí arriba, ¿no? Cando viño vivo aquí. O que montáramos la Llovento con cartos de droga. Bueno, nunca me defendí públicamente, eso, ¿eh? Nunca me preocupé. ¿Por qué? Porque como eu andaba por todo o país, estaba onde había todos os conflitos, sempre estaba lá, a xente sabía quen era ella. Eu non o creía. Claro. É que esa cuestión. Ti non podes entrar nunha batalla de credibilidade en combate con medios putrefactos, con libelos. Porque non tens ese poder. A túa defensa está na xente. De acordo? Porque aínda que haxa xente que o crea, hai xente que o diz, vaya por ti, pero a maioria da xente non é así. Por que cando eu montaba números no Parlamento o a xente non interpretaba que eu era un histrión? Un zapato, non sei que. Por que? Joder. Porque había un problema en Cangas das mariscadoras e ali estaba eu e decíame, señor Beiras, ainda hai que dar máis caña. Entre os compañeros me estaban dicindo, pois, non te pases. A xente dixo, aínda hai que dar máis caña. Entón, eu tiña a miña demoscopia. A miña demoscopia era esa. Eu facía 80.000 km ao ano por Galicia adiante. No meu coche pagando eu. E 5 horas soldo por Parlamento. Entón, onde había problema, non paraba. Cando foi o Cristo da Lúmina, en San Cibrán, o único diputado do BNG que estivo ali, o único que lle puxo unha denuncia a dirección da empresa no xulgado de Mondoñedo, que por certo era un xuiz de primeira instancia moi novo catalán, foi Pistonudo, foi Beiras. O único diputado que se enfrentou co director técnico, digamos, da factoría, da Alumina Aluminio, que no seu despacho, era a través da CIGA, bueno, ainda non era a CIGA, era a NTGA. Pois se xa se reuniran a NTGA, se diga, bueno, isto, eu estudiara o asunto, técnicamente. Isto é un co-director. E entón, te digo, no, a pizarra, te dixo, mire, isto non, tío, quedo acojonado. Se usted está mentindo con eso de rearranque que non pode fazer, se va a hacer por este problema, xa, o único diputado que estivo cando o comité de empresa que estaba empolirado na chimenea e achou o momento que tiñan que baixar, entón se baixaban e iban coñer os servicios de seguridade da empresa e logo pasarlos a Guardia Civil, entón convocaron unha concentración e ali a cantidad, centos e centos de personas levou da chimenea, os tíos baixaron no medio da xente, foron a caseta tal, vestidos de outra maneira, pero o único diputado do bloque
do Parlamento que abriera. O día de fin de ano, dese ano, eu collé unha caixa de viño e fume pasar a noite de fin de ano con eles. Logo que lle fosen decir que Oveiras era non sei que. Exacto. Bueno, pois iran lle vai tomar por saco e algúns daba yo unha hostia, ademais. Bueno. E ora si, para rematar, voulle decir 3-4 nomes, e que me diga dúas palabras dele. E o primeiro sería Galeano. Galeano foi intelectualmente o gran revelador da traxedia de Latinoamérica. Primeiro, coas veas abertas, pero despois unha obra fundamental que en tres tomos que é a historia o chamado descubrimento hasta o século XX. O último tomo empezou en el siglo del viento. Chamase Memoria del Fuego, que é impresionante, porque está baseada en documentos tal. E logo, un retador constante, un tipo dunha lucidez extraordinaria, e logo, sobre todo, unha persona moral e afectivamente absolutamente extraordinaria. Para mí foi un, para mí e para Urichu foi unha perda tremenda, non? Porque tiñamos unha identificación total. E coñecímonos tarde, coñecímonos nos 90 e pouco tantos en Montevideo, cando eu fun convidado, bueno, con as viaxes políticas, convidado a unha conferencia no Padroado, no que era o centro galego de Montevideo, que é o segundo máis antigo e anterior de Buenos Aires, históricamente. E amigos, compañeros, nos, os xente que estuera emigrada, que xa estaba no Frente Amplio, eran amigos de Galeano, a convidaron a vir a conferencia, tengo unha foto que estaba aí, dándonos unha aperta, pois seamos xuntos, etc. E a partir de aí. Galeano é a conciencia máis lúcida da traxedia de Latinoamérica e o gran desenmascador dos tiranos da humanidade. E Lula? Lula é o operario que chegou a presidente dun país increíble como Brasil, a base precisamente de loitar como obreiro, como operario, de cultivarse el mesmo, autodidacta en gran medida, e de ter a idea clara de que un partido realmente revolucionario, transformador da esquerda como PT, non podía ser como un partido convencional, sino que tiña que ser, de feito, unha constelación de partidos con un hilo anco, con fiados, e que tiña necesidade de ter un sindicato unitario. De maneira que a conxugación da central onde que traballa desde Brasil e do PT foi a clave. E logo, o home que transformou absolutamente o país, pero que boa parte de todos os millóns de cidadanes que el sacou da pobreza, logo acomodáronse a nova situación e acabaron dándolle a espalda, curiosamente. E naturalmente, unha víctima dos golpes de Estado de novo formato que se fan nos últimos tempos, pero que sobreviviu. Como el dixo, fixeron enterrar vivo, pero aquí estou, non? É absolutamente extraordinario. Extraordinario. E para rematar, Urichu? Urichu é o meu amor. Foi a miña Eurídice. Eu sempre digo que é o mito de Orfeo e Eurídice, pero ao revés. Porque no mito grego de Orfeo e Eurídice é Orfeo, ou a música, non?
o que baixa a Hades, os infernos, para rescatar a Eurídice, e logo resulta que Eurídice dá media volta, non sei que tal, entón queda, non? E aquí foi ao revés, foi Eurídice que foi rescatar os feos. Vende todo. Para mí foi... sin o bicho, non tenía sido tan fun, dende o 82, hasta hoxe. Está por aí. E logo unha loitadora, que tivo unha parella que non dio sardela, que tivo que defender os fillos, que tivo que formar os fillos, que tivo que plantar, que tivo que lograr a independencia a base de lograr primeiro unha independencia económica. É todo un caso. Montou unha tenda para poder ter independencia. Pero cando quixo formalizar a ruptura, consigo outra tenda para o seu home. Vai para aí. E entón xa, independencia absoluta. Eso hasta os anos 70 e tantos. E unha gran creadora, unha gran pintora. Ainda que non sexa coñecida. É unha dibuixante extraordinaria. O bicho dibuixa como dibuixaba Carlos Maside. Dibuixaba para que sitio, nos manteles de papel, nas tabernas, está ali. Dibuixaba mellor pois, con un pouco de agua, con cinza do cigarrillo, con viño tinto. Impresionante. Alguns, moitos amigos que teñen guardado os recortes, porque eran retratos absolutamente... Non sabes iso que hai de... Os dibuixos a línea que retratan, que con 4 líneas danlle profundidade, parece que eso, eso tiña o Picasso, tiña o Maside. Este non o bicho. Bueno, todo eso. Pois moitas gracias. Non hai de que.